Ola, boa tarde. Continúa a aparición de verteduras ilegais e residuos nas zonas rurais de Culleredo que levou o Concello, o Consorcio das Mariñas e a veciñanza a desenvolver un plan conxunto para acabar con esta práctica. Puderon constatar a presenza de residuos fora dos contedores e puntos negros de vertedura reiterada. O Concello e mailo Consorcio anunciaron que reforzarán os controis para localizar os autores de verteduras ilegais e así solicitar ás autoridades que lles apliquen sancións. Por donde non suele pasar a xente, pois é onde suelen deixar bastantes residuos, como antes che dixen neveras, televisións, escombro de obras, documentación. Xa se colleron varias persoas que deixaban, que tiraron co escombro a documentación de certas zonas. Pistas rurais invadidas por maleza e sinais de tráfico tapadas por matoqueiras e mesmo polas. Son algúns dos problemas que enfrontan no rural de Santiago. Dende as parroquias apuntan que se trata dunha situación que se repite cada ano e que responde a unha mala planificación das campañas de roza, din. Si no rural de Santiago somos 21 parroquia e cada parroquia leva 3-4 días, si a nos empezamos ahora en maio, cando a última vai chegar a casi a finales de xuño. Penso que é bastante perigoso que cheguen esas fechas sin haber desbrozado. Melide é hoxe a capital galega dos doces. Celebran a festa do melindre, Demetrio. Si, chega a súa edición número 34 declarada de interés turístico galego. Un ano máis esta festa do melindre consigue congregar a moitas persoas que non se poden resistir a este doce. Ben, comezamos cunha operación policial en Carballo. Ata 5 persoas resultaron detidas despois do rexistro dunha vivenda. Que é o que trascendeu desta operación, Andrea? Pois sabemos que podería tratarse dun posible caso de prostitución, pero aínda non trascenderon os casos polos que se lle imputan estas 5 persoas detidas. Foi unha operación que se levou a cabo o pasado 2 de maio nesta rúa Mahón de Carballo, neste edificio que teño aquí as miñas costas, onde a Policía Xudicial levou a cabo un rexistro para buscar probas que puderan imputar estas persoas. Segundo o vídeo que trascendeu despois desta operación, podemos ver os axentes saindo do edificio con diversas caixas que portaban no seu interior documentos, e o que sí que sabemos é que foron detidas 5 persoas pola Garda Civil. Grazas, Andrea. Unha muller tivo que ser liberada do interior do seu vehículo despois de sufrir unha saída de vía en Ares, na provincia da Coruña, xusto na estrada que vai a Mugardos. A condutora era a única ocupante do furgón de reparto da pizzería na que traballa. De feito, no momento do accidente, estaba realizando un pedido. O sinistro produciuse a última hora da tarde deste sábado. Trasladárona en ambulancia a un centro hospitalario cunha forte dor no peito. As silvas invaden a vía pública poñendo en perigo a peóns e automobilistas en Laraño, unha das parroquias do rural de Santiago. Esa é a queixa dos veciños. Dende a asociación piden que o Concello e os particulares se poñan mans á obra. Nas inmediacións da igrexa de Laraño, unha das parroquias do rural de Santiago, a maleza invade a estrada pola que circulan coches e peóns. Mais dun veciño xa ten levado algún susto pola falta de visibilidade e de espazo. Faría unha mensaxe xeral que aos particulares que temos que desbrozar nosas parcelas porque é seguridade para a xente, para a circulación e tamén as administracións teñen que implicarse e facer o seu traballo tamén. Teñen noticias de que a empresa encargada das rozas polo Concello vai empezar a traballar dentro dunha semana, pero opinan que xa é tarde dabondo. Agora chove, pero tal cantidade de maleza con tempo seco pode supoñer un risco alto de incendio. Falta de previsión, porque si no rural de Santiago somos 21 parroquia e cada parroquia leva 3-4 días, si a nos empezamos ahora en maio, cando a última vai chegar a casi a finales de xuño. Penso que é bastante perigoso que cheguen esas fechas sin haber desbrozado na súa parroquia. E que dicir da colocación dos contedores de lixo, tamén rodeados de malas ervas. Non é comprensible que a xente para botar o lixo nos contenedores teña que entrar por medio da maleza. É unha falta de limpeza ou de previsión por parte do Concello en manter isto en condicións para que a xente poda utilizar os contenedores.
As verteduras incontroladas de residuos seguen xerando preocupación en varias parroquias rurais de Culleredo. A veciñanza denuncia a presenza constante de lixo e materiais perigosos arredor dos colectores, male contar, cun punto limpo moi próximo. O problema das verteduras ilegais afecta a varios lugares do rural de Culleredo, como Sésamo, Sueiro, Ledoño ou Rumbo, onde esta mañá había lixo ciscado e restos de uralita. Esta é a zona de Rumbo e temos dous puntos de vertidos. En concreto este recentemente o acaban de limpar e como podes ver xa volve a estar igual. Como todos saben, a uralita haina que tratar porque teñen componentes moi contaminantes. Estamos preto dun río, isto non é a única vez que sucede. Vemos agora un pouco de uralita, pero noutros momentos está cheo de uralita. Desde a Asociación Veciñal Oval din que é habitual atopar refugallos voluminosos como electrodomésticos ou cascotes de obras, dase a circunstancia de que o punto limpo de Culleredo está situado a apenas 2 kilómetros de distancia. Tampouco comprendemos como, estando o punto limpio tan cerca, a menos de 2 kilómetros, creo que se producen estos vertidos aquí. Por donde non suele pasar a xente, pois é onde suelen deixar bastantes residuos, neveras, televisións, escombro de obras, documentación. Xa se colleron varias personas que deixaban, que tiraron co escombro a documentación de certas zonas. Entonces estamos intentando que eso non se faga como unha norma habitual, que é o que a día de hoxe se está facendo como norma. Xa están acostumbrados e xa o deixan aí nunha esquina e xa vendrá alguén a recollelo. Tras a denuncia veciñal, algúns colectores movéronse a zonas videovixiadas. Desde o Consorcio das Mariñas, que integra 8 concellos, recoñecen que o problema das verteduras ilegais foi a máis nos últimos anos e anuncian que van reforzar o servizo de recollida de voluminosos. Que queremos dar máis medios á recollida de mobles en seres e tamén de RAEs, porque actualmente moitos destes voluminosos son aparatos eléctricos e electrónicos, entón queremos reforzar ese servizo, pero ca nova licitación xa, que sairá en breve. Desde o Consorcio e o Concello de Culleredo anunciaron tamén que van reforzar os controis para localizar as persoas responsables das verteduras ilegais. Na Coruña, varias comunidades de veciños da contorna da Praza da Leña din vivir un pesadelo por culpa das pombas. Segundo denuncian, un edificio abandonado converteuse en refuxo para as aves que crían e enchen de excrementos o seu patio. Piden solucións urxentes porque o problema vai a máis. Hai tempo que as pombas atoparon un acubillo ideal neste patio de veciños do centro da Coruña. Hay mogollón, no puedes abrir las ventanas, no puedes ventilar, no puedes tender. Aparte de, aún el otro día había un capítulo de House que había una infección por palomas, porque es una cosa seria, ¿no? Es algo medioambiental que yo creo que se tendría, más allá de la molestia, y que está ahí abandonado y, bueno, aparte es un cúmulo de basura. Sinalan que a orixe do problema está neste edificio abandonado da Rúa Mercado. A súa uralita serve de refuxio para as pombas, que viven, morren e crían sobre os seus tendais. Se reproducen aí mesmo, se mueren aí, hai mal olor de las heces que echan y aparte de los pichones que se mueren también y mucha humedad, peste de todo el estiércol que tienen ahí ellos, no se puede estar del mal olor. A forma irregular do patio dificulta a colocación dunha malla paxareira, tal e como se fixo noutras comunidades. O resultado, unha cidade dormitorio de aves, un pombal urbano onde os que non descansan son os humanos. Viven aquí todas, las que van a Campo da Leña, las que van a San Agustín, las que les dan la gente de comer y de noche vienen aquí. Si vienes por la madrugada o es el festival, vienen ya cansadas, bien hinchaditas y cada vez hay más, porque las plagas van a más. A desesperación medra entre os veciños. Xa denunciaron a situación ante o Concello e obtiveron resposta, pero non solución. Y nada, haces la solicitud y 6 meses después apareció una persona de una empresa que está subcontratada, imagino que lleva el Concello esos temas, y se asomó y dijo que bueno, que lo veía grave, pero que no, como era terreno privado, era una parcela privada, que no podían intervenir. Que hay un edificio abandonado ahí, que la persona que tiene acceso ahí no está ahí, no hay por donde entrar para limpiar. Yo tengo 4 niños chiquitos ahí. Séntense impotentes ante o avance do que consideran unha praga e piden que alguén lles axude a controlar a proliferación destas molestas veciñas. Hoxe imos ir en breve ata Melide, que presume esta fin de semana de reposteiría tradicional. Nuns minutos, aquí no Galicia Noticias.
Estamos metidos de cheo nunha primavera moi como as de antes, tan inestable que un xa nin sabe como sair da casa. E imos comprobalo, esas nubes, eses claros, coas nosas cámaras web. E comezamos no interior de Ourense, na rúa. Ali levan toda a mañá con chuvias intermitentes e ás veces mesmo se puido ver o sol con 18 graus que teñen agora mesmo. O ceo está máis aberto no sur do país. Os vigueses están a 17 graus agora mesmo. Non lonxe dali, nas Rías Baixas, no Grove, as raiolas de sol son moito máis constantes, 18 graus agora mesmo na capital do Marisco, a temperatura máxima doxe. Lugo vive este domingo unha xornada bastante estable, tamén con 18 graus de temperatura máxima. E rematamos botándolle un ollo a tremenda fila que hai a estas horas para entrar na Catedral de Santiago. Ceos moi cubertos, pero ollos en chuvia. De feito, se nos fixamos na xente, case ninguén leva paraugas. De novo, os 18 graus de temperatura será a máxima tamén hoxe en Compostela. Falábamos antes dos melindres, pois imos con eles, que é máis que unha rosquilla bañada en azucre porque encerra un gran valor cultural e mesmo sentimental. Iso teñeno moi en conta na festa do melindre de Melide, que enxalza a tradición dos doces galegos. Demetrio. Sí, tamén moi en conta, facendo referencia ao que aludíades agora, tamén o tempo que a veces fai amago de que vai chover e outras veces que non, pero de momento vai aguantando, vai se resistindo, porque tamén se rinde as delicias destes doces dos melindres daqui de Melide. Estamos precisamente con Alberto Rodríguez, que é o presidente da Asociación de Repostería Tradicional de Melide Terra Doce. Digo ben? Dis ben, perfecto, sí. 34 anos que a festa do Melide dixe rápido, non? Saban uns aniños desde que empezaron alá no 91 con toda esta guerra e 34 edicións, aí está. Bueno, había medo de que chovera, o tempo vai nos respetando, como está indo esta edición? Bastante ben, o sea, xa a xornada de onte tamén aguantou o tempo e a afluencia de xente deu gusto e hoxe pola mañá os veciños e visitantes, viñeron hasta aquí e perfecto, de momento o tempo aguanta. Si, é verdade que sorprende cantidad de xente que leva pasado ao longo da mañá e tamén de peregrinos. Sí, bueno, o Camiño de Santiago é un foco de influencia moi importante e, claro, dá gusto ver como se mezclan entre os veciños e os visitantes e descubren, claro, imagínome que se ves andando e te encontras de golpe todo isto, pois, ostras, vamos a parar a ver que pasa, non? E algún atopamos que se sorprendía. Bueno, a pregunta de todos os anos, cal é o máis demandado polo público? O buque insignia, o melindre, sin dudalo, pero bueno, eu creo que os outros dos van acompañando de moi boa man, Perfecto. Alberto Rodríguez, moitas gracias por atendernos e parabéns por esta 34ª edición e xa pensando na 35ª. Gracias a vos. Pois xa vemos ustedes aquí continúan esta xornada, como ven, aínda hai bastante xente mercando os seus melindres, ou os amendoados ou eses ricos para poder degustar despois na sobremesa ou tamén na merenda. 6 casetas de repostería e outra dúcia de postos con outros produtos gastronómicos están instalados no cantón de San Roque. O máis demandado, como o día o seu nome, a festa do melindre, é o melindre, pero atrás ven o rico metendo guerra e o amendoado. De xente se leva para guardar, prefiero o rico que aguanta máis, sabes? E se é para o día a día, é o melindre. Melindres ricos e amendoados, os tres doces tradicionais de Melide volvense los protagonistas na festa gastronómica máis importante da comarca, que este domingo celebra o Día Grande. Para min os ricos, sí, para min os ricos. Os doces, vamos a ver, para min o melindre é de comer un ou dous, non de repetir. Sin embargo, os restos, os amendoados ou os ricos, bueno, repítense moito máis, non? Melindre. Compramos una bolsa de almendrado justo en este local, porque necesitamos algo para la merienda. Sí. Muy rico, é para probar e para vir, Me quedo con melindre de sempre, non o sei, pero que me encanta. Estes me gustan. Los otros no los probé. A animación continúa pola tarde con actividades pros cativos e a actuación de Isabela ás 7 do serán para rematar a festa. E hoxe Carral, na provincia da Coruña, pecha as celebracións da súa Festa do Pan. Levan 22 anos organizando, movido polo gran interese e fama que ten o seu produto en toda Galicia xa dende hai décadas. Nesta edición quixeron centrarse na importancia da transmisión da cultura panadeira aos máis pequenos, que son os que teñen que manter vivo este espírito do pan de Carral. Históricamente, esta vila converteuse na panadería da Coruña, ou está situada no Camiño Inglés e na ruta principal que conectaba o interior coa costa. Por isto, os viaxeiros transportaban o pan cara á cidade. Estamos
boliños de pan, bollas de pan, árboles de pan, boliños. Facémoslles masa, como o pan de aquí de Carral, e despois dámoslles en boliños, como están aí, e eles fan as figuras que queren aí, e depois cocémoslles naquele forno, e dámoslles co seu nombre. Pois que está boísimo, é o mellor pan do mundo. O mellor, verdad? O pan galego é o pan galego, pero ao mesmo tempo o pan de Carral pois non se queda atrás, non? É toda unha institución na Coruña, estes días está de aniversario. A Cociña Económica cumpre 140 anos dando apoio a todo que por circunstancias da vida precisa dos seus servizos. Agora buscan novos socios e chaman a colaboración de todo aquel que poida botar unha man. Andrea atravesa un complicado momento persoal. Cada día acode á Cociña Económica para resolver as necesidades máis básicas. Axudoume Pablo agora tamén para mirar o da axuda, bueno, cola comida sempre está boa. Tenemos aquí o sitio de descanso, entonces tamén esa xente que non poden, por exemplo, entrar no Padre Rubinos por calquer motivo, pois teñen a oportunidade de ver a comer, ducharse, a Pablo tamén te axuda co que pode, sempre é un sitio que a xente necesita. Como ela pasan a diario por estas instalacións alrededor de 2.000 persoas, a maior parte delas para recoller o xantar para levar a casa. Va hoy fabada, despois está la pizza, el bocadillo e un poquito de pan. Chus leva 34 anos ofrecendo o seu sorriso a cada un dos usuarios que buscan na Cociña Económica un prato, un lugar onde asearse, lavar a roupa ou compartir unhas horas ao quente. Cada uno tiene una historia, unas porque no tienen trabajo, otros porque no tienen pensión para subsistir la vida y no tienen para comer. O perfil dos usuarios foi mudando cos anos. Hai persoas que levan moito tempo en paradas de larga duración, xente que está recibindo unha prestación pero non alcanza para levar unha vida digna, persoas que están na rúa, que están dormindo na rúa, porque hai bastante xente outra vez na rúa, e familias na que vai desde xente maior hasta nenos pequenos que levan a súa comida para casa tamén. A Cociña Económica chama agora a colaboración, precisan socios e doazón de roupa e alimentos. Renunciar a 5 ou 10 euros ao mes tampouco significa moito, non? Pero si é certo que é moita xente que lle costa, non? É importante seguir, sobre todo, axudándonos desa maneira, tanto colaborando económicamente como realizando aportacións de donativos en especie, como son alimentos non perecedeiros, eso para nós sempre é fundamental. Máis colaboración para seguir soprando as velas 140 anos despois. Seguimos con máis asuntos. Friol rememora a súa orixe castrexa cunha nova celebración do Friulio, unha festa en expansión que non para de sumar participantes, Noelia. Si son 34 asociacións de recreación histórica, uns 590 figurantes os que participan nesta festa. Todo se desenvolve aquí, neste castro á beira do río Narla. Aquí tamén ten lugar o acto central desta festa, a do Friulio, o asalto das tropas romanas. O que ven aquí non só pode ser testemunha deste asedio histórico, tamén pode participar nos numerosos talleres e nos xogos que organizan os campamentos que hai dentro do castro, un castro no que tamén podemos ver a representación dos oficios tradicionais, da gastronomía e da artesanía daquela época, sen dúbida, un bo xeito de pasar este domingo. Vivían os nosos ancestros e intentamos representalo, facemos todo coas nosas mans. Temos talleres de panadería, olería, cesteiría, e despois o campamento romano tamén ten os seus talleres. E ao final salenos creo que un Friulio moi bonito, creo que é un evento moi chulo, non? Nun pueblo que sabes, co entorno xa fai casi o 50% porque é preciosísimo, e logo, hai moito traballo detrás desta asociación, de todos os membros, todo o castro está feito por eles, de un pueblo que se implica muitísimo coa castronela e con este evento. Cambiamos de asunto. As obras suelen ser molestas, ruidosas e ás veces incluso desesperantes, pero tamén teñen o seu público, unha distracción coa que encher as horas cando nos sobra o tempo. Quizás daí ven ese hábito de tantos xubilados que se entreteñen mirando as obras.
Obras na rúa Xoán de Nova de Ourense. A beiravía está levantada, as máquinas traballando e hai que dar un rodeo para pasar. Pero non todos o fan. Hai quen se entretén botándolle un ollado aos traballos. Primeiro desde a barreira, despois un pouco máis adiante. E finalmente a pé de obra para ter unha perspectiva mellor. Eu sabe como me entreteño? Andando, facendo deporte. Pero bueno, estaba mirando por mirar. Confírmanos que é xubilado, o mesmo que outros que se deteñen a observar. Como obras? Non. Non, o que pasa é que pasa por un lado, miras o que están facendo, nada máis, sin ninguna curiosidade, Sen curiosidade, pero con gusto de ver como traballan outros cando un xa non o ten que facer. Eu xa traballei moito, agora estou pensionada, non quero máis traballo. Tamén os hai xa xubilados que se achegan ás obras con interese aínda profesional. Gustalle mirar as obras? Sí, pero non estar aquí todo o día, non? Este pensionista do barrio de Santa Teresita traballou na construción e, aparte de pasar o tempo, busca información. Que é todo distinto. A cando feia eu e como fan agora. Xa cambiou a ferramenta, cambiou a forma de traballar todo. Pasa por aquí, detense e fala cos obreiros. Ese é amigo meu xa. Un intercambio de coñecementos entre xeracións. Sí, moito, sí. Pasan por aquí e paranse a mirar. E, bueno, non critican moito, non é como os que non son jubilados. O que non vemos é mulleres, aínda que estean xubiladas, as súas preocupacións van por outro lado. Unha volta máis ao tema dos coidados. Eu, por exemplo, non me paro pois a mirar. Eu, sabes o que me paro a mirar? Cando chove moito, que están esas personiñas todas molladas, todas cheas de barro, todo. Eso sí me paro a dicir, vaya por Dios. Tampouco hai rapazada, os máis novos móvense a outro ritmo. Yo, en mi opinión, no he visto a ninguna persona joven mirando las obras así. Les llamará la atención ver cómo reforman las cosas, como antes eran más antiguas y ahora son nuevas. A todo o mundo lle gusta ver as obras porque é un progreso. A ver, é humano ser curioso, a verdade. Ben, as casas pasivas son unha alternativa cada vez máis demandada e cada vez máis responsable co medio. Forman xa parte da nosa sociedade. Vémolas no noso territorio e seguen perfeccionando os conceptos do confort bioclimático e do mínimo consumo enerxético. Foi na Alemanha de 1991 onde se construiu a primeira casa pasiva. Foi en Roxos, no concello de Santiago de Compostela, e foron eles os que fixeron no 2017 esta casa, a primeira Passive House galega. A vivenda que se certifica baixo o estándar Passive House é aquela vivenda que acada unhas niveis de eficiencia energética determinados por un estándar que ven de Alemania, e que eso implica que ten que ser unha casa moi ben aillada, moi ben orientada, moi ben estudiada, moi ben calculada e moi ben executada tamén. Os principios básicos dunha Passive House son altos niveis de aillamento, ventanas de altas prestacións, eliminación de puentes térmicos en toda a súa envolvente, unha envolvente ben dimensionada e continua, tamén a hermeticidade. Son casas moi herméticas porque, a súa vez, o outro principio que me queda, que é a ventilación mecánica con recuperación de calor. Costou a súa introducción, sobre todo porque non había casos feitos en Galicia. Desde que se certificou a primeira Passive House, que tivemos o honor de ser os certificadores desa vivenda, entón empezamos a ver que eso funcionaba, había xa testimonios de persoas que usan ese tipo de casas favorables, entón eso perdiu un pouco a xente o medo e empezou a demandar este tipo de vivendas. Vivendas con consumo enerxético case nulo, adaptables a calquera climatoloxía, onde deseño e confort non son incompatibles con sostibilidade. Co confort, todo o contrario, porque de feito os obxectivos globales do Standard Passive House son altos niveis de eficiencia enerxética, é dicir, consumos moi baixos, para un alto nivel de confort interior. Realmente, o confort interior deste tipo de vivendas é máis alto que unha construcción convencional. Esta sobreinversión inicial, que non vou dicir cifras, pero pode estar en torno a un 5% realmente con respecto a unha construcción convencional. Eso vai amortizando a medio plazo cas menores demandas enerxéticas que teñen estas casas. Unha casa pasiva pois tamén é un sello de calidad, entón a xente busca por seguridade ter ese sello, esa certificación, un porcentaxe de traballo moi alto. Ahora mismo o noso estudio pois nos dedicamos case un 60-80% do noso traballo a calcular casas pasivas, dirixilas, consultalas.
Unha demanda crecente que busca a implicación de todos os sectores da sociedade para facer un territorio e unha convivencia máis responsable e eficiente. Pois hasta aquí as historias do Galicia Noticias. Quedan agora coa previsión do tempo e Xesús Peleteiro e nos volvemos vernos o sábado que ven. Que teñan boa semana. Adeus.